Hola, hoxe estamos aquí con Beca. Hola, como estás? Hola, estou ben. Gustouche a actividade? Sí, estuvo ben, foi divertida. Pensas que aprendeches algo? Non explicaron moito, solo estivemos facendo camisetas, non? Pero ao estar tendo xente con autismo e todo eso ao redor, creo que aprendín que tamén as persoas poden, sabes? Sentisteste cómoda estando con eles, ca xente con discapacidade? Sí, estiven cómoda, porque non é que sean moi distintos a nós. Tal vez actúan dunha forma máis peculiar, pero son iguales a nós. E gustaría que houbera máis actividades como estas? Sí, con total de perder clases, sí. E crees que vos aporta algo aos rapaces facendo este tipo de actividades? Pois sí, convivir con estas persoas, con autismo e todo eso, xa que creo que é importante para tamén respetalas, porque hai algunhas persoas que non saben que o respeto. Pois nada, ata aquí, moitas grazas. De nada, chao. Perfecto.